mostrar o seu apoio a unha plataforma que se está movendo a nivel de todo o estado para defender as horas de filosofía en ensinanzas medias e que dentro do que é Galicia de alguna maneira todo un pouco as asociacións e institucións vinculadas ca filosofía intentamos facer un frente común un pouco para intentar entender eh, defender o que sería o horario eh, da filosofía en ensinanzas medias e que a materia realmente non desapareza do que sería ensinanza que é o que pode pasar se si realmente se leva adiante eh o decreto eh eh perdón, eh o decreto educativo que nestos momentos está sobre a mesa e que propuxo o profesor Bert. Para explicarvos un pouco as iniciativas e sobre todo a iniciativa que se vai levar a cabo eh este sábado, atópase con nós neste momento o decano da Facultad de Filosofía Luis García Soto que un pouco vai vos explicar pois como son as iniciativas e un pouco solicitar a vosa axuda. Vale, gracias. Perdón, pues... Vale, pois moitas grazas, grazas a Ola Castelao por este convite a, en breves minutos darvos unha explicación sobre este problema. Como vedes, está convocado un acto para o sábado na Praza do Toural, ás 11 da mañá en Santiago. Ese acto consiste simplemente en ler textos de filosofía. Bueno, temos textos seleccionados, pero calquer persoa que vaya con un texto de media página ou unha página se pode sumar. Ler ese texto en grupos e discutilo públicamente, invitando a todo o mundo a que se sume, a as que pasen pola praza e aos que queiran ir. A iniciativa é da Facultade de Filosofía con a Sogafi, que é a Sociedade Galega de Profesores de Filosofía, co Aula Castelao e co Grupo Doxa de Filosofía. Levamos traballando nisto xa aproximadamente un ano e esta non é a primeira acción que realizamos tamén en conxunto todas estas entidades anteriormente o día 15 de febreiro fixemos unha entrega de libros de filosofía nas principais cidades galegas prácticamente en todas para destinadas ao conselleiro e ao ministro Bert para que lle eh, de dedicasen polo menos un minuto a ver a portada dun libro de filosofía e que eh, valorasen se verdadeiramente a sociedade podía pasar sin a filosofía. E outras accións que fixemos antes de tipo máis institucional deron un pequeno fructo con relación á situación. A situación é que a nova lei al 11 prevé unha drástica reducción da presenza da filosofía, aproximadamente dun 60%, 66% do que hai. Dito moi rapidamente, sería quedaría unha filosofía en primeiro de bacharelato e a historia da filosofía de segundo deixa de ser obrigatoria e pasa a ser optativa. Como consecuencia, de todas estas accións, pois se foi conseguindo que esa optatividade, digamos, aumentase, que fose unha optativa en xeral para todas as modalidades de bacharelato e que tevese un carácter máis restringido de optativa específica entre menos opcións en dúas modalidades, o bacharelato de Humanidades e de Ciencias Sociais. Ben, entón... Eh, con ese ánimo nos movemos, con intentar ainda mellorar. E, ademais, se non melloramos coa conciencia clara de que estos son batallas e a filosofía de alguna maneira está nunha guerra incruenta absolutamente incruenta con coa sociedade desde os seus inicios é dicir, somos filósofos porque non nos gusta enxerar o mundo como é e intentamos cambiálo e como intentamos cambiar por medio da palabra, da discusión o razoamento, o debate, pois eh, o vamos facendo moi lentamente, afortunadamente sin demasiados traumatismos, pero cada vez que nos descuidamos e pensamos que xa estamos nunha situación estabilizada, pois aproveitan para darnos un golpe, como é, eh, como é este caso, esta nova lei que promove a calidade, e xa me diredes que calidade pode haber no ensino sin filosofía, unha materia básica na formación de calquer persoa, como, por exemplo, recomenda a Unesco desde o ano 2007, que a filosofía debe estar en todos os sistemas educativos no mundo, na formación básica de todos os cidadáns, e unha materia que dá unha formación que vai máis alá de si mesmo estudar filosofía, non é só eh, coñecer a filosofía e aprender a, a razoar con rigor e aprender a relacionar a filosofía coas artes e coas ciencias isto é moi importante, é unha ponte entre distintos aspectos da formación e unha ponte ademais coa realidade a filosofía, máis que calquera outra materia, dá un salto á realidade é dicir, entre o que é pensar, saber e facer actuar. Bueno, con isto creo que vos animo a que difundades esta iniciativa, a que participedes, o primeiro que o estendades todo o que podades, e na medida que podades participar, pois estaremos encantados de recibirvos e tanto o grupo Doxa como a Aula Castelao, como a SOGAFI, como a Faculdade de Filosofía, continuaremos dando a batalla, non digo a guerra, porque a guerra é a nosa existencia, non? Pois, muitas graças.